carreira entre as forzas de seguridade e os narcotraficantes, esta loita ao fin ao cabo que cada vez vemos elementos novidosos. Ben, imos escoitar os veciños de Canido en Ferrol, onde un incendio parece que intencionado calcinou por completo 2 coches. Todo arrancou coa liorta entre unha parella. Paloma, ti eres veciña deste edificio a tan só uns metros de todo o suceso. Empecé a escoitar pum, pum, moito ruído e nada, abrín a xanela e vin que estaba ardendo. Entón chamei o 112 e viñeron enseguida. O coche que tiña a intención de queimar, pero de atrás tamén foi. Claro, mas foi por contaminación térmica, vamos. Chegou o calor dunha outra, se non chegan a tempo, mellor arderían máis. Claro, ti tes o teu negocio tamén casi xusto enfrente, tamén te miches un pouco por si ardía. Sí, porque vía moito lume e non sabía ata onde ia chegar. Agora quedan os restos, pero como estaban eses coches onte? Primero estaba quemado del todo y el otro, el rojo, estaba quemado toda la defensa delantera y el motor. Ángel, o teu coche era xusto que estaba detrás pegado que tamén se veu calcinado. Sí. Claro, ti estabas na cama dormindo e de repente unha chamada. Sí, era a policía local, fomos ali e cando te enteras do... Tivo que ir para o depósito, non vale para nada. Non. Vai no desguace. É un coche que usas todos os días e de repente te quedas sen el. Parece ser que foi unha pelexa entre unha parella e el... Se dice, se comenta que é un acto pasional. Unha venganza por un desamor, un desacuerdo. Unha imaxe un pouco... Sí, hija mía, sí, porque te da miedo, porque yo tengo mi coche aquí, me pudo haber pasado a mí, fue lo que pensé. Pero pasan moito estas cousas por aquí ou é unha zona tranquila? É a primeira vez. O peor de todo é que ti fuches afectado sen ter nada que ver. Sin comelo ni beber lo que dé, sin coche. Posiblemente me den unha indemnización, pero posiblemente, o sea, eu a min en firme nadie me dixo nada. Pois temos que agardar a máis datos que nos cheguen desta investigación, pero sí parece comprobado que empregaron un acelerante para a combustión de este vehículo que ao final acabou incendiando outro máis. Claro, Iso sí que parece probar que é intencionado, non? Claro. Todo parece indicar que foi intencionado. Cando hai un acelerante, non, neste caso, o que non está probado é o que están falando un pouco os veciños. Non, claro. Hai que ser cautos, non? Non se sabe se foi unha liorta de parella, se foi outra cuestión, non? Nese sentido hai que As hipóteses aínda hai que deixalas no aire, Sí. pero pobre sí que señor que tiña aparcado ali o seu efectivamente. coche, non? Imagínate, aí o teu coche aparcado e... Non sei, ao final non sei se por moito que che paguen unha indemnización igual non o recuperas. Quedei sen coche, dixo Claro, directamente sí. o coitado do home, sen comelo nin bebelo, claro, porque logo dos seguros, que sempre levamos tamén este Esa é tema, outra. cando acontecen Claro. cousas así, é moi difícil, dependendo do tipo de seguro que teñas, pero aínda así, que che cubran os gastos totais dun sinistro destas características, un coche totalmente calcinado. E logo hai outra, que é canto che van pagar por ese coche. Por iso, claro. Se o coche fose novo, estivese a todo risco e tal, pois seguramente sí, che daría un coche novo. Pero imaginemos que o Pero un coche xa coche ten de os seus anos, anos. claro. Botan contas o seguro e pagache por matrícula. Canto é por matrícula? Nada. Que vas mercar con eses cartos que che dan? Outro coche? Como é ese coche? Por non falar de se ti precisas ese vehículo para ir ao teu posto de traballo, cada día non tes outro, non tes a quen pedirlo, non todas esas consecuencias do día seguinte a ver o teu coche calcinado na rúa. Afortunadamente non houbo ningún dano persoal, polo que se ve que estábamos vendo as imaxes dese incendio e podría ter pasado algo peor, e haberá que esperar o resultado da investigación porque, segundo nos contaban os veciños, que os coitábamos, podería haber un drama maior detrás deste incendio. É unha vítima principal, que sería esa muller, non? Propietaria do coche, o principal afectado, haberá que estar moi atentos a como evoluciona esta investigación. Estaremos pendentes. Moitísimas grazas, non pode